Pegada de carbono na produción de leite ven conformada por tres gases de efecto invernadero, que son o CO2, o metano e o óxido nitroso. Chegamos a un acordo, a unha unidade internacional para poder medir estas emisións, que é o que se chama o quilo equivalente de CO2. Un quilo de CO2 é un quilo equivalente de CO2. Un quilo de metano serían 25 kilos equivalentes e un quilo de óxido nitroso serían 298 kilos equivalentes de CO2. O sector produtor de leite, como calquera actividade na Unión Europea, ten a obrigación de expresar as súas emisións destos gases á atmósfera. Galicia, si aposta por xenerar biodiversidade, a biodiversidade debe de ser unha das cousas que máis prime un alto precio aos nosos produtos. Para reducir a pegada de carbono, basicamente hai dúas grandes áreas de traballo, ou tres grandes áreas. Unha que é a superficie forraxeira, outra que é o rebaño e outra que son as instalacións sobre todo as instalacións de almacenaxe de residuos. No gando, basicamente o que nos interesa son vacas que produzcan todos os días, non nos interesan vacas que boten moitos días no establo sin producir, porque nos vai a contaminar igual e vai a ter unha dieta igual emisora. Con respecto á pradeira, interesanme prados funcionales, si podo, 365 días ao ano. Se poden alargar moito os pastoreos traballando coa composición fitolóxica do prado. Claro. A nivel de xurros e puríns é importante que as instalacións teñan capacidade, sean funcionais e nos debemos de tomar en serio valorar o que temos aí, que é o máis importante. É dicir, os adubos van a ser caros, van a ser mal vistos pola sociedade o adubo químico, e nós temos na casa un tesouro, que son os xurros, os estercos. Un tesouro po noso chan. Estamos en Esmorín, no concello de Chantada. Esta é a ganadería Casa do Neiro. Temos unha ganadería de leite ecolóxico con 21 vacas en ordeño aproximadamente, 35, 36 en xeral, e 27 hectáreas bueno, que son as que xestionamos, vamos. Cando empezamos co tema do ecolóxico non tiñamos claro aínda si dar o paso nese momento ou si esperar un pouquiño máis a facelo, pero é certo que tamén apareceu, bueno, incrementouse o precio tamén nese momento que se estaban buscando novos produtores para eco, entonces demos o paso fará pois 6, 7 anos, un pouco por todo, por concienciación, por incremento do precio e demais. As vacas están en base a pasto, pastorean día e noite, intentamos complementalas sempre con erva seca, e despois xogamos, dependendo do que haxa fora ou non, pois metemos ou veza ou alfalfa ou están solo con pasta e con erva seca. Intentamos non laborear o chan, sobre todo ese tipo de manexo intentamos facelo con pastoreo. Seguimos tendo aínda xurro, mentras as vacas teñen que entrar a ordeñarse, pois seguimos facendo xurro, e a idea, pois, sería intentar pasarnos ao esterco ao corto ou a largo plazo. A idea é pasarnos á cama quente dentro do establo e producir esterco en vez de xurro.